Tribes volveu converterse no epicentro do entroido tradicional coa celebración da 21ª edición do desfile de Fulións organizado pola Asociación Cultural Os Labregos. A cita reuniu a centos de veciños e visitantes que se achegaron á vila para vivir unha das concentracións de fulións máis numerosas da provincia nunha xornada marcada polo son, a cor e a tradición en a que a auga e a neve daban tregua e deixaban que o entroido fora o único protagonista. O desfile daba comezo desde a finca da Barreira, cos labregos á cabeza e percorría as rúas de Tribes ata a praza do Concello. Ao longo do traxecto estronado dos bombos e aixadas, os saltos dos boteiros e o baile das máscaras encheron a vila de ritmo e ambiente festivo, deixando patente que o entroido no oriente ourensán segue máis vivo ca nunca. Na edición deste ano participaron grupos chegados de distintos puntos da comarca e da provincia. En total, máis de 700 persoas tomaron parte nesta edición. O evento volveu demostrar a capacidade de convocatoria dunha celebración organizada de xeito desinteresado polos labregos, coa colaboración do Concello de Pobra de Tribes e que ano tras ano medra en relevancia. O remate do desfile, a asociación ofrecía unha cea aos grupos participantes con produtos tribeses.